Benvidos. O proxecto do Centro de Recría da Granxa Galloso Castro, o primeiro público que funcionará no noso país, e hoxe o asunto de portada do noso resumo informativo da semana. O resto, vémolo no sumario e comezamos. Xóvenes emprendedores reciben asesoramento para a comercialización de produtos autóctonos. As praias de Covas e Area, en Viveiro, reciben acude calidade turística. Son 5 os areais da Mariña con esta distinción. Alumnos maiores de 55 anos comezaron un novo curso da UNED Senior en Guitiriz. Un equipo do noso programa desprazouse á Serra do Courel para coñecer a hospedería Ferreiro no pobo de Soeane. Nas rúas de Castro Riberas de Lea recollimos as preguntas que veciños da zona quixeron trasladar ao alcalde de Castro de Rei. Un grupo de socios das aulas da terceira idade de Lugo viaxou este mércores con quilómetro cero a San Cibrao. A Deputación de Lugo investirá 10 millóns de euros no Centro de Recría da Granxa Galloso Castro, que será o primeiro público de España. O presidente provincial, José Ramón Gómez Besteiro, entregou esta semana o proxecto no Concello de Castro de Rei, que lle dará a máxima urxencia a concesión da licenza de obras. Benito Vila, gandeiro da Terra Chá, coñece moi ben a importancia económica da recría. Na actualidade ten 140 vacas de ordeño na súa explotación e outras 105 en recría no centro de Zaragoza. O desplazamento de cada cabeza de gando á capital aragonesa custalle preto de 100 euros. Costo ten porque hai que desplazalas o seu viaxe de ida e despois o de volta, mas sobre todo o tema sanitario botalos fora da provincia, claro. O Centro de Recría da Deputación supoñeralle un aforro moi importante neste momento especialmente complicado para o sector. En principio o porte, pero despois pensamos que tamén pode salir máis económico producir aquí, porque a Deputación ten terrenos onde producirá pastos ou silo de erva e en Zaragoza é todo comprado. Ademais, a recría das vacas frisonas nun centro especializado, como que se construirá na Granxa Galloso Castro, mellora sensiblemente a produción láctea. A importancia da recría é que é a vaca que vai dar despois, durante varios anos, máis ou menos leite. Se non vai ben recriada, sempre vai a producir menos que se vai nunhas condicións boas. O presidente da Deputación entregou esta semana o proxecto ao alcalde de Castro de Rei para que o Concello lle dea a correspondente licenza. Gómez Besteiro cumpre así ca súa palabra e pecha un ciclo que axiliza a posta en marcha do documento. O Centro de Recría foi precisamente un dos asuntos abordados na reunión que mantivo o presidente provincial co xefe do Executivo galego, Alberto Núñez Feijóo, esta semana en Santiago. Gómez Besteiro propuxo que a Xunta participe neste proxecto ao igual que o Goberno Central. Os dous mandatarios tamén analizaron o traspaso dos hospitais provinciais aos Sergas. O titular da Diputación lembrou que Lugo é a única provincia con esta asignatura pendente e reclama o mesmo trato que se lle deu ás outras deputacións. Considera pechados os acordos económicos de persoal e de pacientes. En canto aos inmobles, o organismo provincial manterá a súa titularidade se deixa de ter un uso sociosanitario. Por tanto, si esos inmuebles quedaran vacíos porque se ejecutan as transferencias, nosotros asumiremos a nosa responsabilidad, pero tenemos que asumirlo cando esa realidad sea certa, porque hasta hai unha semana nosotros estábamos noutra dinámica, que era San José e Castro continúan na vocación sociosanitaria. A Deputación agardará a decisión da Xunta anunciada por Núñez Feijóo para o 20 de novembro. Saber cales son as axudas ás que se pode acceder para pôr en marcha unha empresa de alimentación ou como facerse cun local axeitado son cuestións prácticas sobre as que recibiron asesoramento xóvenes emprendedores da provincia. A iniciativa forma parte do programa europeo Lugo 2. Agronovo leva asesorando dende o 2004 a profesionais e xóvenes emprendedores do sector agrícola. Esta asesoría traballa no proxecto medioambiental da Deputación Lugo 2. Este proxecto consiste na creación de empresas que estén vinculadas á alimentación por parte de xente emprendedora, pero con unha característica especial, que sexan investigadores
ven da provincia, ven de fora, pero o objetivo é que creen esas empresas nalgún dos concellos que son reserva de biosfera da provincia de Lugo. Javier é enxeñeiro agrónomo. Investiga dende hai anos sobre o campo da agricultura ecolóxica porque ve neste sector grandes oportunidades de negocio. Penso que o sector da agricultura, nun futuro medio e corto prazo, ten que ir encaminhado hacia a agricultura ecolóxica. Dese futuro quere formar parte este xoven lucense. Teño ideas na cabeza e a ver se agora no prazo de un mes ou 2 meses se decide algo, non? Moitas destas ideas nunca se chegan a levar a cabo porque hai investigadores que descoñecen a dinámica empresarial. Co apoio do proxecto Lugo 2, estas ideas estiveron esta semana máis cerca de facerse realidade. O martes, a Deputación ofreceu unha xornada informativa onde se deu a coñecer os novos investigadores as axudas que lles ofrece o programa. Ayudarlos en la creación de esta empresa, pagar lo que son los gastos de creación y que se acaben formando estas empresas. Lugo 2, cofinanciado con fondos europeos, abre novas portas a ideas frescas e de futuro que promoven un desenvolvemento sostible. Viveiro conta con 2 praias que foron recoñecidas coa Q de calidade. Covas e Areas ostentan esta distinción que aporta prestixio, fiabilidade, rigor e ademais constitúe un importante medio de promoción turística destes areais. Outras 3 praias da Mariña lucense ostentan o mesmo selo de calidade, a Rapadoira en Foz e as Catedrais e os Castros en Ribadeo. A marca Q acredita a calidade turística dos areais de Covas e Area, en Viveiro. A certificación que otorga o Instituto para a Calidade Turística Española supón o recoñecemento ao traballo medioambiental desenvolvido desde o Concello viveirense. E, sobre todo, un traballo serio que se basa en normativas europeas e non outro tipo de galardones ou concesiones que son de carácter mucho menos técnico, menos regulado, e el futuro del reconocimiento das praias está na Q de calidade. Os técnicos que evaluaron as praias tiveron en conta a seguridade e hixiene, o mantemento das instalacións e a seguridade, entre outros aspectos. Que nos han exixido que para o ano que ven teñamos 3 socorristas todos os días, cosa que este ano, un día á semana, solo tiñamos 2 socorristas por playa. E ese compromiso, claro que o adquirimos e o vamos a levar adiante. O sector do comercio e a hostalería apoiaron o Concello de Viveiro na súa decisión de solicitar a concesión da Q de calidade. Ahora mismo la Mariña en el sector turístico es de alta calidad, casi, casi. La comparo, pues a lo mejor, como decirte, Bayona, Sanjenjo, ahora mismo yo la pongo a esa altura, a nivel hostelería y servicios. Es cuestión ahora de que nosotros vayamos mejorando nuestros servicios. Y bueno, con eso intentaremos que esperemos que va a venir muchísimo más turista e incluso extranjero y nacional. O empresario está disposto a seguir o exemplo municipal e xa iniciou os trámites para acadar a acreditación. Y esperemos que todos los hoteles de la Redonda pues lo hagan igual para ir acompañando la Q de calidad de la playa. Tanto Covas como Area son praias que frecuentan veciños e turistas todo o ano, en especial cando o tempo axuda, como neste mes de outono. Eso é moi bueno, é moi importante para as playas que teñan calidade, a agua e todo. Sí, eu son bañista, ando moito nas playas, gosto moito das playas, incluso ando a pesca e todo, encántame isto. Sí, que es buena para el baño, que nunca ha pasado nada, ni ahora ni antes tampoco.